Concello de Vilagarcía e Xunta de Galicia formarán a 35 desempregados do municipio para mellorar as súas posibilidades de atopar un posto de traballo. Esta mañá arrincaron os novos obradoiros de emprego. La Xunta de Galicia apuesta también por la fórmula del obradoiro y la apuesta por varias razones. Primero, porque es un sistema que funciona. Funciona porque es un sistema donde se aprende a la vez que se trabaja y se adquiere una experiencia profesional, de tal manera que las personas que salgáis de aquí con vuestro esfuerzo obtengáis el certificado de profesionalidad, no solamente vais a poder acreditar ante cualquier empleador que tenéis unos conocimientos sobre las materias que habéis dado, sino que ademais podéis decirle que tenéis una experiencia. O primeiro dos obradoiros favorecerá a 20 desempregados que se formarán en fontanería e carpintería. Durará 9 meses e contará cun investimento de case 280.000 euros. Durante a súa formación, os alumnos traballarán en diferentes puntos de Vilagarcía para revalorizar espazos públicos. Las obras que se hacen en los obradoiros tienen digamos, redundan en beneficio de la sociedad. Lo que vais a hacer vosotros, pues va a quedar en el pueblo de Villagarcía, se va a ver vuestro trabajo en él y para mí sería una satisfacción, pues, ver reflejado en mi ciudad pues el trabajo que se hace día a día durante un obradoiro. A proba de que se trata de buscar unha saída laboral pois foi que este año os obradoiros se trataron de enfocar buscando cousas que sexan unha necesidade real da nosa sociedade. Pois por destacar algún, veía, por exemplo, outros se fixeron outros anos, pero este ano se incide na fontanería, por exemplo, nos sistemas de calefacción. Operacións auxiliares de actividades e funcionamento de instalacións deportivas e socorrismo en espazos acuáticos serán as materias nas que se van formar 15 alumnos menores de 30 anos no marco do outro obradoiro Labora Xove 2017. Neste caso, conta cun investimento de 140.000 euros.